Moitas gracias, señora presidenta. Boa tarde a todos e a todas. Se recordan as súas señorías na interpelación defendida por AGE no pasado pleno, comenzábamos a parte introductoria denunciando tres cuestións dende o noso punto de vista moi grave. A primeira, a constatación do incremento da conflictividade bélica internacional e o crecemento paralelo da actividade da OTAN, denunciando o papel perverso das multinacionais do armamento na política de defensa dos países e denunciando a batalla xeoestratégica polo control dos recursos naturais en Oriente Medio. E fíxense, señorías, señores diputados, señoras deputadas, como están os tempos, que pasadas dúas semanas desa interpelación temos a Francia, o país veciño, declarando o estado de guerra e pedindo o Estado español a súa axuda nas súas misións de combate en Siria. Pasadas dúas semanas, apenas dúas semanas, desa interpelación e desas afirmacións, sabemos que as empresas armamentísticas, as principais multinacionais do armamento, gañaban 16.000 millóns de euros con esa declaración de guerra do Estado francés. E temos, coñecemos, que o presidente do goberno español, o señor Rajoy, está a agardar a que pasen as eleccións para decidir a intervención militar en Siria da man do cidadano Rivera. Semella, señorías, que o señor Rajoy pouco aprendeu do señor Aznar e de como, cando o terrorismo se emprega como pretexto para a guerra, o único que crece é o terrorismo, os conflictos e a guerra. Ese é o resultado. O terrorismo ten que ser un argumento para a paz e nunca un pretexto para a guerra. Hoxe mesmo, silencio, por favor. Temos un cazabombardeiro ruso derrubado por Turquía, o primeiro derrubo dun avión ruso por parte do OTAN dende a Guerra Fría, e temos convocado unha reunión de urxencia da Alianza Atlántica, nada máis e nada menos. A eso me refería, por si alguén dende a bancada popular non comprende o que implica o incremento da conflictividade bélica neste contexto de disputa polos recursos naturais dos países de Oriente Medio. Durante estas dúas semanas, temos ademais en marcha unha campaña de desinformación masiva. Non en van, decía en datas recentes nunha entrevista a Rosa María Calaf, unha das últimas reporteiras, que estamos metidos de cheo nunha sociedade pasarela, unha sociedade onde se informa sobre o que impacta pero non sobre o que importa. Como espectadores contemplamos cada día como os medios de comunicación dilúen as barreiras existentes entre a información e o entretenemento. Medios de comunicación que unha vez tras outra repiten imaxes que buscan emotividade e visceralidade e tamén sensacionalismo en lugar de fomentar a reflexión, a análise e a orixe dos acontecementos. Pouco aprendemos, como decía, da nosa historia. Por eso imagino que temos que seguir admitindo que en Irak había armas de destrucción masiva e que en Rozas se están a probar drones para o reparto de pizzas. Dicía a Rosa María Calaf, a quen citei antes, que o gran mal da nosa civilización é que non nos facemos preguntas. Nos fixemos preguntas, fixémoslle preguntas ao goberno, nunca nos responderon. Pero non só lle fixemos preguntas. Nos demostramos o emprego de drones de carácter militar autorizados por o goberno de Galicia sobre o ceo galego. Demostramos as mentiras deste goberno, en primeiro lugar, en relación co desenvolvemento do proxecto Atlante, co que se puso a voar un dron, o dron Atlante, por parte do exército español. Aportamos testemunhas dos máximos responsables do fabricante do Atlante, responsables de Airbus Defense, e tamén responsables da multinacional MBDA Missiles, que recoñecían ese carácter militar do proxecto Atlante. Demostramos que as probas que se realizaron en Rozas por parte desa unidade de élite, o Grosa, evidentemente se realizaron cun fin militar de preparación para a integración desa unidade de élite, o Grosa, nas manobras que se realizaron no Estado español por parte da OTAN e tamén para a integración dos sistemas do dron de fabricación israelí Searcher que foi probado por esta unidade, o Grosa,
nas propias dependencias, nas propias instalacións do agródromo de Rozas. Demostramos tamén que as empresas implicadas no sector da fabricación dos drons existentes en Galicia se dedican mayoritariamente, casi en exclusividade, a fabricación de drons da clase 1, polo tanto, de menos de 25 kilos, de despegue manual ou en plataforma, nunca a través de pistas de despegue, aterrizase de máis de 1,5 km, nunca, polo tanto, necesitadas das instalacións na que o goberno galego está a investir millóns de euros. Polo tanto, demostramos que as instalacións que se estaban a facer, a realizar e a implementar no aeródromo de Rozas non respondían ás necesidades do sector aeronáutico dos drons de Galicia. Preguntamos e, ademais, solicitamos as autorizacións da Axencia Estatal de Seguridade Aérea para a realización de probas con drons e os boletins notan necesarios e exixidos para a realización de calquera proba aeronáutica, moito máis se é no caso de avións non tripulados. Seguimos agardando por esas autorizacións e por esos boletins notas. O goberno insistiu, de xeito reiterado, non só en mentir, sino tamén en agochar información, unha información que é fundamental para garantir a seguridade dos galegos e das galegas. As probas que realizou o grupo Grossat co dron militar de fabricación israelí Searcher implicou o desplazamento destas unidades por todo o territorio galego, chegaron mesmo a sobrevoar o terreo da costa de Lugo, tamén sobrevoaron áreas marítimas e alcanzaron unha distancia de máis de 150 kilómetros, polo tanto implicaron a seguridade non só do Concello de Lugo, senón de toda a provincia. Comprometeron, xa que logo, a seguridade de moitos cidadáns. Mas, insistimos, o goberno se mantén nesa tesitura, dendo noso punto de vista patético, de persistir nesa mentira. O Ministerio de Defensa é evidente que está a empregar o aeródromo de Rozas. É evidente que o Ministerio de Defensa empregou drons militares, non ten drons de outro tipo, o Ministerio de Defensa, e o goberno galego está a invertir recursos públicos, recursos dos galegos e das galegas, poñéndose a disposición do Ministerio de Defensa, algo que por sí só merecería unha explicación. E chegamos a este punto, agotando todos os recursos parlamentares dende o punto de vista de AGE, e por ese motivo presentamos esta moción. Unha moción na que o que pretendemos é que o Parlamento de Galicia impulse a constitución dunha delegación parlamentar, unha delegación parlamentar para realizar visitas e reunións de traballo coas persoas e nos lugares implicados co Centro de Investigación Aerotransportada de Rozas, coñecido como OCIAR. Queremos que esa delegación parlamentar sexa plural, composta por dous representantes de cada un dos grupos que teñen representación no Parlamento, tamén do grupo parlamentario que sostén o goberno. Queremos que esa delegación parlamentar este composta por dous representantes do goberno, queremos que estean tamén presentes, e tamén que esa delegación parlamentar se vexe acompañada por medios gráficos, por persoas dos medios de comunicación. E queremos visitar os principais lugares implicados na realización con probas con drons militares de carácter militar. En primeiro lugar, a base Conde de Cazorla do Reximento de Inteligencia número 1 de León, para coñecer as súas actividades e escoitar as explicacións do seu máximo responsable, o Tenente Coronel Jesús del Barrio, para que alí dé conta do tipo de probas que realizaron en Rozas, tale como eles mesmos recoñeceron, para que dé conta de que se dedica esa unidade de élite e que realizou, que tipo de proba realizou en Rozas. Queremos visitar a sede do INTA, o Instituto Nacional de Tecnoloxía Aeronáutica, dependente do Ministerio de Defensa, con quen o goberno galego asinou este convenio, para ver o tipo de actividades que ali realiza e para que o general Ignacio Azqueta, director do Instituto Nacional de Tecnoloxía Aeronáutica, nos explique este convenio e as probas que realizan en Rozas. E queremos visitar, con esa delegación parlamentar, o propio CIAR, é dicir, as instalacións do aeródromo de Rozas, os investimentos realizados polo goberno galego e comprobar, evidentemente, durante a realización das probas, que estas son cunha finalidade exclusivamente civil, como aínda presume este goberno de Galicia. Máis nada de momento. Moitas gracias.
Intervención, dos grupos parlamentarios, Grupo Socialista, señor González Santín.